Bueno, pois hoxe estamos na cidade da Coruña e falamos con diferentes persoas que lle poñen cara ao problema que hoxe temos de acceso á vivenda. Xente divorciada que non pode marchar do piso no que convive ca súa exparella, persoas que mesmo están pensando que teñen que abandonar a cidade na que levan vivindo durante casi 40 anos porque os prezos dos alugueres están polas nubes. Hai que actuar xa e hai que facelo con medidas que sexan capaces de dar unha resposta a curto prazo. Por iso desde o BNG propoñemos un plan de compra pública de vivenda que permitan poñer a disposición da xente nova, da clase traballadora, alugueiros que podan pagar. A nosa proposta é que en 5 anos se mobilicen 4.000 vivendas a través desta fórmula, que ademais hai que aproveitar que o Plan Estatal de Vivenda vai a dar financiamento e que, polo tanto, teremos recursos extras para poder levar adiante esta medida. O que non vale son a propaganda e os bluffs da Xunta de Galiza, que o único que fai é venderlle fume aos galegos e ás galegas, mentres a realidade é que os alugueres suben e para moitísimas persoas ter acceso a un dereito como é a vivenda é misión imposible.